tiempo. Pregunta doña Consuelo Martínez García, do Grupo Parlamentario Mixto. Bo día, presidente. Hoxe voulle falar de... Por favor. Vou falar de salario. Segundo INE, en 2015 o salario medio galego foi de 1.775,83 euros brutos o mes coas pagas prorrateadas, fronte aos 2.026,14 de media estatal. Inda así, o 61% das persoas asalariadas galegas non chega ao salario medio. Pese a brecha salarial co Estado, os salarios galegos aumentaron un 0,4 en 2015, mentre no conxunto do Estado fixeron o 1,7, 4 veces máis que en Galiza. O lixeiro aumento dos salarios compensouse coa caída de outros custes laborais, de xeito co custo total por traballador caeu un 0,3 en Galiza, mentre medrou un 1,2 no Estado. Así, Galiza manténse como a cuarta comunidade cos salarios máis baixos. Os salarios galegos máis altos corresponden á industria, un 35% máis co sector servizos, 2.247 euros fronte a 1.658. Pero 31% dos asalariados galegos tivo salarios inferiores aos 6.800 euros anuais. Para a mocidade que se incorpora ao mercado laboral, os salarios son inferiores aos 15.000 euros anuais. Neste grupo de idade, as tasas de temporalidade sitúanse por riba do 60%, independientemente do nivel de preparación. O único grupo de traballadores que medran Galiza é daqueles que cobran menos da mitade do salario mínimo interprofesional, representando o 18,4% dos asalariados galegos, fronte ao 14,5% que representaban en 2009. Inda peor o teñen as galegas, cun salario medio un 22% inferior a dos homes. Segundo a Axencia Tributaria, as galegas percibiron de media un salario de 15.414 euros brutos o ano, fronte aos 19.746 dos homes. Entre as persoas traballadoras de 26 a 35 anos, a diferencia de salario é do 16%, xa que elas cobran 12.419 euros o ano polos 14.791 deles. É dicir, estamos falando desa franxa de idade, 26 a 35 anos, donde a xente decide ter fillos. É difícil proporse ter fillos con un salario de 12.419 euros. 9 de cada 10 traballadoras galegas traballan no sector servizos, e un 63% das que teñen contratos a tempo parcial aceptárono porque non consiguen un posto a xornada completa. A taxa de emprego femenino somerxido ronda 20%. A esta situación de discriminación salarial das mulleres leva a que sexan as mulleres as que sempre se acollen as medidas de conciliación como a reducción de xornada para cuidado de fillos ou dependentes. Pero esta discriminación non se reduce a vida laboral. Cos datos de febreiro, en Galiza, a brecha nas pensións de xubilación entre homes e mulleres supera o 38%. Eles cobran de media 1.024 euros, elas 634,3. A eles incrementaron desde o ano 2008 237 euros o mes, a elas 131. Polo tanto, lle pregunto cales son as medidas a curto, medio e longo plazo que vai tomar o goberno galego para a confluencia salarial de Galiza co Estado e a confluencia salarial entre homens e mulleres. Moitas gracias. Gracias, señora Martínez.